señora presidenta. Buenos días, señor Feijó. Vostede vou a comenzar dicindo que é como o rei Midas da política galega. O que pasa que vostede non transforma en ouro todo o que toca, sino que todo o que toca é transformado automáticamente en pobreza e en desigualdade. Non compartimos en absoluto, por ser falso, o relato que acaba de construir. En absoluto, señor Feijó. Vou darle datos que, desde logo, deberían de preocuparle a vostede e que son demoledores contra a súa acción de goberno. Mire, respecto do IGE, nos está sinalando o IGE, que non é un organismo marxista revolucionario, ni leninista, ni nada semellante, nos está a decir que en Galicia, no día de hoxe, temos 315.310 persoas demandantes de empleo, señor Feijó. Temos no noso país unhas cifras de paro que son tamén terribles, señor Feijó. Paro rexistrado, que é o que lle gusta a vostede, pois xa as coñece crecendo respecto á media estatal, e en máis de 248.000 persoas en situación de desemprego, que sabe que son incertas, porque, insisto, o paro rexistrado facilita datos cando menos enganosos. Nos gustamos das respostas que está a dar a propia EPA. Pero temos unha situación gravísima, señor Feijó, no que atinxe a desprotección social. As políticas do seu goberno, do Partido Popular, están propiciando que hoxe en día tan só un de cada tres persoas que están en situación de desemprego teñan cobertura de desemprego. Exactamente, temos en Galicia, señor Feijó, 176.790 persoas que, estando en desemprego, non teñen ningún tipo de cobertura social. Temos, dende que vostede goberna, efecto Feijó, quinqueño Feijó, temos 165.000 asalariados e asalariadas menos. Temos tamén, señor Feijó, 100.000 persoas menos nas ringleiras da Seguridade Social. Temos máis precariedade. Temos tamén, señor Feijó, supoño que está preocupado por ese dato, e tamén lle pregunto se vostede sería capaz de sobrevivir con menos do salario mínimo interprofesional, porque temos no noso país, como acaba de recoñecer a Axencia Tributaria, perto de 300.000 traballadores e traballadoras galegas que non cobran nin siquiera o salario mínimo interprofesional. Señor Feijó, vostede podería vivir con menos de 645 euros? Seguramente que non. E mire, señor Feijó, temos a 20 familias que están sendo desafiuzadas a semana no noso país. Familias que se van á rúa, que non teñen ningún tipo de vivenda nin protección social. Temos 18.000 fogares nos que hai problemas de malnutrición infantil. Temos máis de 650.000 persoas pobres en Galicia, señor Feijó. Temos, en definitiva, un goberno que é un auténtico tsunami contra o povo, señor Feijó. Que vai facer diante desta situación de rei Midas da desigualdade? Que vai facer, señor Feijó? Faga como Antonio Machado, o grande, nas coplas de Juan de Mairena. Deixe de escoitar os ecos dos aduladores e escoite as voces da xente da rúa, que pola acción do Partido Popular, da súa Xunta de Galicia, está destruindo o povo, está causando fame. Que vai facer, señor Feijó?